Cañón do Sila ao fondo. Rodeado polas parroquias de Bendollo, Vilar de Mondelo ou Vendillo, estas son as espectaculares imaxes que podemos apreciar dende o alto do castro de Penadominga en Quiroga. Un asentamento oculto pola maleza durante anos e que dende hoxe xa mosa parte da súa historia. O Concello de Quiroga solicitou a Dirección Xeral de Xuventude un campo de traballo, non? E vieron rapaces voluntarios, eso é básico. É a forma de transmitir o amor polo patrimonio e estes rapaces que este ano eran galegos se vieron a traballar voluntariamente. Un indudable valor arqueolóxico e paisaxístico que suma esta nova orientación social. Para poñer así no mapa este xacemento incluído nos máis de 60 castros do Xeoparque Montañas do Courel. Con esta limpeza, además, poñemos en valor un novo elemento, ¿no?, que enriquecerá e enriquece, de feito, todo o patrimonio tanto xeolóxico como histórico, arqueolóxico, natural do territorio das Montañas do Courel. Un castro senlleiro que se sitúa na época castrexo-romana a finais do século IV e ao longo do século V. E nos anos 50, cando aparecen as primeiras evidencias de materiais, hoxe no Museo Provincial. Ven por furtivos, ven por xente traballando aquí, e hai, por exemplo, unha colección de bronces, de moedas, que son, están datadas así moi tardías, do siglo IV, IV, V. Aparecen tamén unhas hebillas, unhas fibras de cinturón, tamén de esa cronoloxía. É un castro que nos está indicando que é un castro moi tardío, de final da época romana, época sueva. Vestixios nunha zona orientada ás explotacións auríferas romanas, onde cada asentamento exercía unha función. Este castro en concreto é evidente, non hai ninguna explotación minera por ningún lado, e o que sí que temos é un camiño, unha zona de paso do Sil, ben visible, eu entendo que este castro a súa función realmente sería de vixianza e control de pasos. Entre as áreas máis visibles, 4 fosos son os que rodean este castro, antigos reforzos do seu sistema defensivo. Os fosos están excavados directamente na roca, ¿no? Tienen así, pues, unos 3 metros de ancho e unha profundidade, onde non os excavamos, pero unha zona que se ve aí na rebajada, outros 3 metros já os tenían, probablemente tuvieran máis en alguna zona. E todo o espacio que estaba limitado, digamos, por os fosos, estaba tapizado por unha estrutura que se llaman piedras fincadas, que son laxes de lousa colocadas en vertical, moi juntas unhas con outras, como facendo unha especie de tapiz. Restos de 2 grandes bastións, esporóns de xisto moi fragmentados sobre as pendentes que en tempos do castro. Isto realmente era unha muralla que rodeaba todo, e aquí había unha superficie achallada tremenda, que era onde estaban distribuídas as casas alrededor da rúa. Rebaixes no monte, caídas horizontais que hoxe son a escombrada das antigas vivendas. E todas estas laxes que vemos tiradas son as paredes das casas que caeron. Empeza fallando o teito, a estrutura de madeira, cae o teito e a partir dai os muros xa tardan poucos anos en ir caendo. Sendeiros cara unha das xoias arqueolóxicas do municipio quirogués. Unha ruta ao castro de Penadominga para amosarnos os seus segredos máis ocultos.